A Biblioteca Humana de Galicia. Un proxecto de recuperación e divulgación do patrimonio oral e inmaterial de Galicia a través da creación sonora e do podcast. Ramón Bermo. Ola, que tal? Benvidos e benvidas á Biblioteca Humana, un lugar onde queremos escoitar historias que paga a pena escoitar. En este caso estamos con Ramón Bermo, ele é un galego, fillo de galegos, descendente de galegos, pero que leva moitos anos nos Estados Unidos. Entón é un home que vive trasterrado de algún xeito, pero que está volvendo a conectar ca súa terra originaria precisamente a través do camiño. Que tal, Ramón? Como estás? Moi ben, moitas gracias. Ti eres da Pobo do Caramiñal. Sou do Pobo de Caramiñal, do Barbanza. Moi ben. E aí foi onde escoitaches por primeira vez falar do Camiño de Santiago, creo, non? Sí, fai moitos anos, por mediante dos meus pais, a miña nai, unhas persoas do meu pobo viñan a hacer o camiño 5 kilómetros, máis ou menos, unha vez ao ano, como por asuntos religiosos. Sí, aquelas peregrinacións parroquiais que había, que tamén había en Celanova, de onde son eu, e había en outros lugares que era algo moi habitual. Pero digamos que ti redescubres o camiño hai relativamente pouco tempo, non? Ti estás traballando, recaudando fondos para a Asociación Americana contra o Cancro, e de repente, pois, bueno, contanos como xurde, non? Esta oportunidade de volver a organizar pois eso, camiños con pequenos grupos de xente para recadar fondos para esta entidade. Sí, pois eu traballo para a Asociación Americana contra o Cancro e recado fondos por mediante dos eventos deportivos. Entón, hace 2019 estaba con unha amiga miña, estaba comentando que teño que traer xente a facer o camiño porque a nosa terra non hai nada igual. Entón, ela díxome, pois o meu irmão é o que fai. Entón, a semana seguinte, chamei a Manu, que ti conoces. Manu Mariño, todo un personaxe do camiño. Boa xente. Moi boa xente. E aí, en unha semana, xa tiñamos todo preparado para facer o camiño, pero claro, despois viño o COVID, entón, o primer camiño que fizemos foi do 2022. Fomos 6 persoas, recaudaron 6 persoas daquela $70,000. Aí foi cando eu descubrí un camiño. Eles tamén, pero para mí foi unha experiencia que moi especial, porque non sabía que tiña esa conexión con a nosa terra. Para mí, máis que o visual, para mí foi máis os olores, que traían visuais a miña cabeza que nunca sabía que os tiña hasta que pasaba. É curioso dos cheiros. Os cheiros. Os cheiros, como te trasladan inmediatamente a lugares que nin te imaginas. Sí, máis que os cheiros, porque era cando pasaba por os terco, as fotos do meu avó, porque eu pasei moito tempo con o meu avó na granxa, ordeñando, ao batume, a todo. Esas memorias foi algo que non me esperaba. E día tras día tras día, os eucaliptos, o sea, increíble. Entón, a conexión foi algo personal, pero tamén, como, co grupo, eu vin como día tras día a vida destas persoas cambiaba e como se están conectando a Galiza día tras día. Sí, pois contanos entón como despois de estar pois casi 40 anos, non, vivindo nos Estados Unidos, redescubres Galicia, redescúbrela camiñando, redescúbrela a pé, a un ritmo lento, non? E que é o que descubres? A Galicia interior, non? Que non tiña moito que ver pois con ese lugar onde ti te criaches, non? Da Pobo do Caramiñal, non? Sí. Eu, cando era pequeniño, eu estaba na Pobra, iba ao Instituto a Ribeira, e de vez en cando viña a Santiago, a correr a carreira pedestre de Santiago, a ver amigos aquí. Entón, non viaxei moito cando era xoven, pero visitar estes pobiños, o ben cuidados que están agora, a xente, o amigable que somos os galegos,
os olores, os poviños, as 4 casiñas que están aí postas no medio da nada, pero ben postiñas, traballando. Traixo as memorias do galeguiño, de ese espírito traballador, pero tamén do boa xente que somos. Esa hospitalidade, non? Que non... teño viaxado por todo o mundo, non hai nada como o galeguiño. Ver aos galeguiños un poviño de nada, intentar comunicarse co meu grupo que non hablan nada, ou casi nadie fala español, ou menos galego, pero como queren axudar e como se comunican cas maus, collen da mao, ven comigo, eu enseño-te. Orgullo ese galego, conectou-me máis todavía a Galiza. Claro, entendo perfectamente. Mira, e vos facedes, digamos, estes camiños coa idea de recaudar fondos, decías que recaudárades $70,000, non? Sí. Como facedes exactamente para recaudar? É mediante doazóns? Como funciona? Sí. Algo que a cultura americana ten é que a xente é moi activa a axudar as asociacións con medios benéficos. As persoas en orden para poder hacer o camiño ten que comprometerse a recaudar a certa cantidade de diñeiro para poder cubrir os gastos e ayudar a función. Entón, cando unha persoa resístase, ten unha página, comparte cos amigos e a xente dona diñeiro e dicen, vou facer o camiño de Santiago, vou dedicar os meus kilómetros a meu pai porque sofre de cancro, bla bla bla. Entón a xente dona diñeiro e entón cada ano estamos a recaudar máis fondos. Este ano recaudaron $110,000, 12 personas, $100,000, que é unha cantidad bastante. Entón a xente que participa no camiño faino non só para recaudar fondos, para axudar a causa, todos están camiñando por algún ser querido. O pai, a nai, amigos, o que sea. Alguns presentes, alguns en tratamento, alguns morreron. E contanos como foron eses diferentes camiños, porque percorriches moitas zonas de Galicia, non? Porque empezastes co camiño portugués, contanos un pouco que foi o que as singularidades tamén de cada un destes camiños, non? Cada camiño é diferente, non? Sí, todos diferentes. O primeiro foi o portugués, que creo que foi o máis especial porque foi o primeiro. Sabes que o primeiro sempre tende a quedar máis vivo no corazón. O portugués o primeiro ano, despois o francés, porque hai que facer francés, porque é o que máis a xente conoce, despois o sanabrés, e despois este ano fizemos o do norte. E todos son o camiño, pero todos son diferentes. Non só que é diferente o camiño, pero cada ano creo que afrontamos o camiño en un estado mental un pouco máis diferente. Depende na situación que un se encontra en ese particular día, o camiño pode cambiar. Hicimos da costa, o espiritual, que foi moi bonito coller o barco en Vilanova. Eso moi bonito, moi bonito, en máis porque íbamos no barco e a xente pasou por as bateas en que é isto? Que está facendo esta xente aquí ás 6 da mañán? Entonces, a parte da cultura que aprende en Galicia. O francés já sabiron unha diferente, porque moita máis xente, moito lugar onde parar, moito máis sellos, porque tamén a competitividade con os sellos tamén haina. O sanabrés já non hubo nada no camiño. Todo creo que fimos 3 personas, soidade completa. O do norte bonito, é diferente porque cando un chega a Arzúa encontrase o francés, cambiou todo. Estamos de ver a unha persoa cada día a ver montóns de persoas no día. Un va comparando e ve a diferencia entre camiños.
Mira unha cousa, crees que e iso que agora non estades na época alta, digamos, do camiño, pero crees que esa masificación do camiño pode ser un problema a medio e longo prazo? Eu, bueno, hablando a persoas, en comparando este camiño, usando este camiño como referencia, as persoas que hablei, eles prefiren o camiño do norte antes que chegar a Arzúa, porque creo que cando un quere de verdade conectar, un ten que ter o tempo só. Tens que no francés un está un pouco demasiado ocupado que esa persoa chegas ao mellor coller o sello ou paras a tomar un café, tens que esperar a veces 10 minutos. Entonces, personalmente creo que é diferente. Non é a experiencia que eu prefiro, pero é diferente. Pero hai tantas persoas no mundo que non é a experiencia que eu prefiro, pero é a experiencia que moitas outras persoas preferen, porque se un estranxeiro non se encontra tan cómodo no de norte ou no portugués, no francés ao mellor que sentese máis tranquilo porque ten máis xente. Hai gente que pode haber xente que ven só para falar con xente, conocer xente, o sea, hai unha diferencia, unha experiencia diferente para cada persona. Sí, que para cada peregrino ten o seu camiño e cada camiño de algún xeito é propicio, non? Para cada peregrino. Somos millóns de humanos en cada un quere algo diferente da vida. Claro, pero o camiño sí que une un pouco. O camiño busques proporciona. Valo a topar. Valo topar. Pois con esa idea nos quedamos. Moitísimas grazas, Ramón Bermo, por compartir ca Biblioteca Humana do Camiño estes momentos, a túa experiencia, así que moitísimas grazas, bo camiño e que recaudedes moito diñeiro, que moita falta fai para a loita contra o cancro, porque o sistema sanitario estadounidense non é o sistema sanitario español, non? Desgraciadamente. Podía dicir historias en historias, é unha pena, sobre todo, é unha pena, sabendo como funcionan as cosas aquí, a xente queixase así, aquí, os que estéis aquí non queixaros, porque se vais alá é moi diferente. Hai que valorar o que temos. Sí. A vosa asociación precisamente nace diso, non? De darlle asistencia a xente que non pode pagarse un tratamento contra o cancro, non? A prover programas, a axudar a buscar a solución contra o cancro, a educar a xente, a prevenir o cancro, que é o máis importante. Sí, pero aquí en España, en Galicia, somos afortunados. Pois con esa idea nos quedamos. Moitísimas grazas, Ramón, bo camiño. Graciñas. Un abrazo. Graciñas. A Biblioteca Humana de Galicia. Un proxecto de recuperación e divulgación do patrimonio oral e inmaterial de Galicia a través da creación sonora e do podcast.